venres, a Consellería de Educación da Xunta de Galicia facía público que os rapaces do ensino secundario deberán de agardar ao vindeiro 23 de setembro para dar comenzo ás súas clases. No Colexio Apostólico Mercedario estaba xa todo disposto para que os alumnos da ESO comenzaran a ocupar as aulas. José Eloi García, o seu director, recibía un equipo de Diario do Támega no Salón de Actos, agora convertido na aula dos de cuarto de secundaria. Tedes xa todo preparado e agora toca agardar unha semaninha máis a que comecen as clases, non? Pois así é, a verdade é que é unha noticia desta mañá frescas que va a parecer empeza toda a educación secundaria, a formación profesional o día 23 de setembro. Pois sí, levamos moito traballo desde o día 1 de setembro, incluso desde xullo, xa en finais de agosto, a preparar todo e agora, bueno, pois esperar, pero que todo sea para a seguridade, para a saúde. Cun pouquiño de medo? Medo non. Eu personalmente teño ganas e teño entusiasmo, estou moi motivado porque botei de menos os nenos, as familias tamén. Si que vou ter todas as medidas oportunas que che piden de seguridade e prevención para intentar que sea un curso, podríamos dicir, distinto, pero ao mesmo tempo moi productivo. Vos aquí só tedes unha aula que supera os 20 alumnos, as demais están por debaixo dese rateo. Son desafortunados? Sí, podríamos dicir que sí, a única que supera os 20 alumnos é cuarto da ESO, que son 26, e por iso tivemos que adaptar esta aula, que é o salón de actos do colexio, pois cambiamos todos os alumnos de cuarto para aquí, e son 26, a maioría, pois, en vez de estar a 1,5 m permitido, están incluso a 2 metros, como en todas as outras aulas. En eso sí que somos afortunados por as instalacións que temos, e o alumnado que está por debaixo das ratios permitidas, evidentemente. E vai facer que todas as medidas de prevención e seguridade estén a disposición do alumnado, que sempre poden pasar cousas, non quitare. Van a estar todos os alumnos separados por as súas aulas, tanto dentro delas, evidentemente, como fora, tamén nos momentos de ocio. Eso será capaz de conseguirse? Sí, debido a instalacións que temos, sí. É evidente que temos que priorizar facer un centro seguro e saudable, eso é fundamental. E depois, a partir de aí, diseñar as entradas e as salidas un pouquiño, sobre todo as saídas escalonadas. Así que nas entradas, ca experiencia que teño non como unha aglomeración, porque o alumnado non é moi amplio, e desde as 8 o centro está aberto, entón hasta as 8:40 os alumnos iban chegando xa escalonadamente. Despois, nos recreos, sí que temos que flexibilizar tamén a entrada e a saída, temos que acotar as zonas, pois primeiro da ESO estará no pabellón, segundo da ESO no patio ao descoberto, terceiro da ESO nos xardíns, o cuarto da ESO incluso no campo de fútbol, e irán rotando semanalmente. E para subir tamén se flexibilizarán esas entradas despois do recreo, así como na saída. Eso sí que temos que ter ben claro para que non se mesture en ningún momento alumnado. Supoño que habrá un recorte no tempo lectivo das clases para manter todas esas medidas, tanto na entrada ou anticiparse os horarios para... Sí, preferentemente pode haber un recorte de 5 ou 10 minutos, non máis, porque xa, como ben sabes, son 4 cursos, unha liña, non vamos a perder tanto tempo. Igual ao principio de curso, esas semanas ou ese mes que les acostumen e collan esa dinámica, pode tardarse un pouquinho máis, porque tamén che piden que teñen que iniciar as mans 5 veces ao día. Entón, a idea é que, sobre todo nos recreos, vayan ao baño, e lavan con agua e xabón, dure o seu tempo. Pero, bueno, unha vez que collan a dinámica e a metodoloxía, non perderemos moito tempo, penso. E formarán os alumnos fora, como hai algunhas décadas? Este ano, por desgracia, hai moitas cousas na educación que volvemos para atrás. Vale, entonces, seguramente, guardando a distancia de seguridade, van ter que formar por aulas e por curso, evidentemente, pero vai ser necesario, guardando a distancia de seguridade, indo ao baño e subindo co profesor correspondente á aula, igual que baixando do recreo, non nos queda outra. E os pais? Temos algunha limitación para os pais? Non poderán acceder ao centro? Os pais, nós neste caso, adiantamos un pouquiño, sabendo que despois o que te piden desde a Consellería é que non acudan ao centro. Nos este ano vamos tomar unha medida un pouco máis restrictiva, sempre teñamos a porta da entrada aberta, este ano van a ter que pechar, e despois calquera que queira acudir ao centro terá que timbrar, pero recoméndase que as titorías sean, é dicir, non presenciais, vía telefónica, vía telemática. Se hai algún caso excepcional, evidentemente, o pai ten que vir ao centro educativo, xa o chame o titor, ou veña el de propia vontade. Pero sí que se recomenda que non veñan, e por iso anticipamos tamén a reunión con eles, fixémolas onte, antes do onte, dos xardíns e por clases, e que as distancias todas, permitidas. E un pouco de ambigüidade, pero me refere no sentido, os pais este ano teñen a responsabilidade, teñen que firmar
unhas pequenas autorizacións para que son responsables de todas as mañas pasar o seu fillo ou a súa filla, vale, pois o tema da fiebre, o tema da tos, como o mandas ao centro. En caso de que haya algunha sintomatoloxía que este compatibilizada co COVID, non o mandarían xa ao centro, evidentemente. Se ven ao centro, e nós polo que sei aquí podemos ver que ten algún síntoma co COVID, se febre ou tos seca, pois automáticamente telo pillado. Telo que levar a sala de illamento do COVID, e vai o titor ou o profesor de garda con ese, ponse a mascarilla cirúrxica, e ten que principalmente chamar o centro de saúde asociado, a seguir o protocolo pertinente xa que che poñen desde a Xunta, desde a Consellería de Sanidade. Como xa poideron escoitar, esta pandemia, nalgúns aspectos, ten nos feito retroceder décadas. Agardamos que o curso comece sen máis retraso e todo volva, paseniñamente, a unha normalidade distinta a esa que lle deron en chamar nova.